Unha pequena aldea galega de apenas unhas decenas de veciños opta a un dos premios de arquitectura máis prestixiosos do mundo. É a aldea de Nebra, en Porto do Son, e acaba de ser seleccionada na Bienal de Venecia pola pavimentación das rúas, que se fixo con granito silvestre. Fronte ao mar do Son, ao pé da Serra do Barbanza, está Nebra, seleccionada para a Bienale como exemplo de pavimentación para núcleos rurais. Nebra é unha aldea pequeniña, un entorno moi rico, as casas son modestas, pero todas de gran calidade constructiva. Entón, o entorno ten moito carácter, non? A capela, unha capela lindísima, é un cementerio tamén precioso, con lápidas de mármore, pero está no chan. Despois, como un promontorio, ves a costa. Vimos que había calzadas que estaban empedradas, que eran accesos aos núcleos, que houve unha época que se asfaltou todo. Incluso víamos que estaban enterrados as propias calzadas, os propios entradas dos núcleos, das viviendas. Supostas modernizacións dos anos 60 e 70 que non respectaron o carácter deste e de tantos outros núcleos rurais de Galicia. Son lugares con topografía complexa, non? Entón, bueno, esas casas están en distintos niveis, hai que facer encontros mil. En Galicia temos moi boa pedra, moi bon granito e todavía moi bons canteiros, non? E, por desgraza, perdeuse ese vínculo de construir, vinculado á artesanía e vinculado ao material da terra. Para as rúas de Nebra empregouse o que denominan granito silvestre dunha canteira a menos de 5 kilómetros. A intervención foi feita con artesáns locais, destapou nalgúnas zonas o empedrado orixinal e pretende recuperar a sombra das parras sobre as rúas. A intención é que este tipo de rehabilitación sexa unha semente que invite á reflexión sobre o urbanismo nas zonas rurais.